O Concello de Valga conta co seu propio festival de Eurovisión, aínda que no seu caso chámase Festivalga, un certame no que non faltan as bandeiras, a música e as votacións como no propio certame que este ano se celebrará en Italia. A iniciativa é posible grazas ao CRA de Valga. Unha forma nova de enseñarlle aos nenos o valor que ten un festival, pero ao final están aprendendo a través da música, a través de cancións de diferentes países, xa vedes que hai bandeiras de todos os países, e pois eles utilizan como un método de aprendizaxe, non? Que ao fin e ao cabo acaba sendo un gran festival aquí no auditorio, e o auditorio está cheo, está a reventar. E, bueno, pois esa é unha das formas que ten o noso CRA de traballar. No auditorio de Valga tivo lugar a gala final, na que actuaron as 6 escolas do municipio con cancións e bailes ensayados durante as últimas semanas. Cada unha das titoras pois escolleu unha das actuacións que quixo facer e preparou unha coreografía cos nenos e nada, algúns tuveron así algún tipo de vestuario que mandaron traer da casa, as familias colaboraron moitísimo. E nada máis, con moita paciencia. E andamos pasando pipa, verdade? E os profes tamén. Pero o festival ia máis alá que as actuacións desta gala final, e que o certame de Valga comezou a competición hai semanas, xa que tanto o alumnado dos CRA como os pais, nais e mestres, así como o alumnado de outros centros educativos, podían anotarse enviando os seus videoclips ao CRA de Valga. Pois nada, o funcionamento foi aí atrás, haberá unhas 2-3 semaniñas, publicaron que o cartel, que todo o mundo que quixese pudese representar unha canción de Eurovisión, unha canción do Festival de Benidorm, unha canción do famoso Euro Junior, que agora xa non se fai, non? E simplemente era facer a recreación desa canción, mandabas o vídeo ás redes sociais do CRA, o CRA publicaba e iba os gañadores, que coñeceremos dentro dun pouco, coñecíanse pois mediante os me gustas que tivesen. Entre os gañadores finais atópanse na categoría Grupo Infantil a Escola de Pazos do CRA Nosa Señora do Faro de Ponteceso, polo tema Terra, na categoría docente a Escola Municipal de Valga e o CRA de Rianxo, e na categoría especial o CODI de Valga. Pero a marxe dos premios, a xornada serviu para que os nenos e nenas gozasen cunha actividade cultural, musical e de unión como é o Festivalga.